hai dúas cousas que polo menos nós temos claro. Unha cousa era a Caixa de Aforros de Vigo e outra cousa é Caixa Nova. Cando o alcalde de Vigo xoga co paternalismo, efectivamente, comentaba de falar que nos quieren quitar a nosa Caixa de Aforros, é mentira. Caixa Nova non é a Caixa de Aforros de Vigo, é outra cousa, jurídicamente hai outra cousa. Caixa de Aforros de Vigo fixo o barrio de Colla, fixo miles de vivendas, pero non xogou a especular, como fixo, non só Caixa Nova, como fixo en Seseña. Seseña se lle deu cartos a un especulador para que puseran un páramo 15.000 vivendas para que logo se marchara, non pudera pagalas e entregar a Caixa. Pusemos o caso de Caixa Nova, precisamente, para que miredes que unha Caixa de Vigo vai a Toledo a especular unha das maiores especulacións inmobiliarias do Estado español. Por qué? Porque se antes facía vivenda para dar vivenda aos traballadores que viñan á cidade de Vigo a traballar na Citroën, e porque había unha demanda social de vivenda, 20 anos despois fai vivenda para especular e metido no sector do ladrillo que non ten nada que ver coa obra social e a obra que facía que todos os cidadáns vigueses a vivimos e que sabemos o que hai. As caixas de aforro se crearon precisamente no 1800 e pico, no entorno da Guerra da Independencia, para dar axuda mutualista a todos os campesinos que cando viña unha fame non tiñan para dar os décimos, para pagar os impostos, era unha das cousas. El primeiro eran mutualistas, era un intento de autodefensa da xente ante os poderosos. Ora, obviamente, as caixas non teñen absolutamente nada que eso. Poño o caso do Pocero, porque non é só Caixa Nova. 4 caixas de toda España untaron de millóns a un especulador que foi capaz incluso de sobornar de o primeiro ou último membros dunha corporación municipal, que iso tamén é outro problema das caixas, e dos constructores, é dicir, o equilibrio do poder político entre caixas, poderes locais, poderes económicos é algo discutible no caso do noso país e que levou a corrupción de todos os concellos e de moitos concellos en base a iso. Que fai outro novo modelo? Todos e cada un dos dirixentes mundiais reunidos no G20, antes do G20 decían que efectivamente isto non podía ser, o propio Obama decía que a banca mundial levou a esta crise, pero que é certo que se reúnen no G20 e perpetúan e saen o rescate do sistema financiero. Eu estou de acordo que hai que rescatar o sistema financiero, podéis haber rosada, é imprescindible rescatar o sistema financiero, pero se rescato como poder público, o poder público toma o control dos bancos. Eso non é, digamos que non é algo. A Alemania ten aprobada de febreiro do ano 2008, se non trabuco, unha lei de nacionalización de banca. Temporal, pero unha lei de nacionalización de banca. É dicir, un banco que incurra en algo como pode ser o que fixo Caja Castilla-La Mancha, o que fixo Banesto, o Estado alemán colle as competencias totais. Aquí que facemos? Se hai un problema, como Caixa Castilla-La Mancha, soltamos 4.000 millóns, en teoría administra o Banco de España, pero ainda non se sabe moi ben, é dicir, que vai a pasar aí, non? Entón, eu cando falo mal de Caixa Nova, perdonades que fale mal de Caixa Nova porque eu son de Vigo e collo o exemplo de Caixa Nova, pero todas e cada unha das caixas españolas, en maior ou menor medida, se meteron no negocio da especulación do ladrillo. Que non era facer caixas como ahora. Hai outro modelo de caixas que non falamos, que son as cajas rurales. As caixas rurais sí que teñen outro sistema de funcionamento. Por exemplo, as caixas rurais en Ciudad Real naceron exclusivamente para financiar as cooperativas agrícolas. As cooperativas agrícolas deronse conta que tiñan que ter un instrumento de financiación. É dicir, hai outros modelos de caixas. E o que temos que plantexar, efectivamente, a miña fusión como cidadán sí que me preocupa como traballador, porque eu traballo nunha empresa de servicios para a banca e estamos con medo, porque se hai fusión, hai menos negocios, é evidente, porque coa fusión se van a cerrar oficinas. Se están cerrando oficinas. Caixa Nova cerrou 50 oficinas. Curiosamente, todas no Levante, en Andalucía. Parece que as caixas galegas van perseguindo os constructores. Se o constructor vai a facer unha promoción inmobiliaria aí van as caixas detrás. É un modelo que creo que teñen todas as caixas, porque Caja Castilla-La Mancha, 100 oficinas que abriu no ano 2008 no Levante, todo iso do Levante, Málaga, toda esa costa, 100 oficinas abertas no ano 2008, 80 cerradas no ano 2010, máis outra remesa que se pode decir. Tamén temos que ter un componente que a fusión vai a poñer despidos e vai a poñer problemas laborais serios, non? O cal, eu creo que non é unha cuestión de que unha caixa é mellor ou outra caixa é peor, porque eu creo, ou nós pensamos como Esquerda Unida, que todas as caixas entraron nese mesmo xogo. O único que lles faltou, porque a lei o impide, foi facer
bancos en las Islas Caimán e todo este modelo que fan a banca privada, porque se eso lle permitirán, podemos asegurar que Caixa Nova, Caixa Galicia tal, tiñan bancos ou sociedades de inversión en moitísimos sitios, non? Para non ser un riesgo a privatización, porque sería xa consagrar que as caixas de aforros, o pouco social que teñen, que creo que, se non me trabuco, 17%, acabe en mans de xente co que está facendo a banca mundial. Se alguén me pode argumentar, por exemplo, que os beneficios onde daban os beneficios do Santander, brutales beneficios, se alguén me di que a actuación do Banco Santander en América Latina ou en moitos países é cando menos ética, é discutible. Entón, nesa tesitura eu creo que as caixas, o principal é que asuman dunha vez unha función pública, un traballo público, como paso previo, que sempre decimos, para recuperar a banca pública. Aquí había banca pública, privatizada na época do PSOE a través do Trus Argentaria, que se entregou a banca dunha maneira brutal. Eu lembro-me cando era estudiante que eu cobraba nunha banca pública que era Caixa Postal. Que pasou aí? Lembro-me incluso dos beneficios, dos impostos que se cobraban ou dos créditos que daban. Que pasou coa banca pública? Por que se privatizou nun momento concreto? Eso é o que temos. Era sostible ou non a banca pública? Non é que sexa sostible, é que cando a banca privada está en mans de especuladores capitalistas, a única alternativa é unha banca ética pública, que preste sin usura. Por que? O que lle pedimos nós ao presidente Zapatero, por que non se lle pode prestar diñeiro ás empresas con necesidades a tipo de interés cero a través do ICO? Por que eu, como unha empresa, non podo recibir un crédito público para manter os 200 ou 300 postos de traballo cun interés cero? ¿De dónde saca el dinero el ICO? Pois precisamente de unha subida impositiva ou dunha subida impositiva e un sistema de regulación da banca que repercuta nun beneficio. Se Santander dá 150 millóns de beneficio, canto queda no Estado español? Esa discusión, ese debate.